a proveedores de determinadas entidades locais. Plan de axuste, especificase máis ou menos a estructura, temos análisis da estructura económica do municipio, ingresos e gastos. Nos ingresos temos a recaudación líquida, nos gastos temos as obligacións reconducidas netas, por as anualidades, tanto en gastos como en ingresos do ano 19 2021. Temos os análisis das principales variables financeiras que, para completar o estudio da estructura económica do ayuntamiento, analiza a evolución das principales variables financeiras dos últimos 3 anos liquidados, 19, 20 e 21. O remanente tesorería é un indicador da liquidez da entidade con os valores positivos en un excedente financiero acumulado disponible para a financiación dos gastos futuros. O pendente de cobramento son 442.256,12, cual supón un aumento no exercicio do 2021. O pendente de cobro cerrado é 1.067.700.